Un dos momentos máis tensos do xuizo viviuse antes de que o Chicle tomara a palabra por última vez. Juan Carlos Quer púxose en pé e solicitou ao xuiz poder intervir. No hay respeto, es la sala de vistas, usted es público y está sentado como están sentadas todas las personas de la sala. No, no hay respeto, se lo estoy diciendo, no quiero hablar con el público, no quiero hablar, lo echo de la sala. Simplemente testimoniar la presencia de mi hija en la sala. Ella no puede estar y yo soy su padre. Xa no exterior e tras escoitar a intervención de José Enrique Abuín, o pai da moza madrileña asegurou que non merece ningunha consideración. Y no va a salir este individuo en 2 años y medio y no va a vender las entrevistas a 10.000 euros porque la sociedad española no se lo va a permitir. Este individuo no tiene ni sentimientos ni valores. A Diana la tuvo 500 días en un pozo y estando Diana 500 días metida en un pozo, todavía estaba intentando meter a esta niña en el maletero. Juan Carlos Quer tamén agradeceu á Fiscalía e á Garda Civil a súa profesionalidade. Asegurou que confía na xustiza, pero pediu unha condena exemplar para mandar unha mensaxe. No intentas meter a una niña en un maletero para robarle el teléfono móvil. Eso es evidente. Y no es no. Ás portas do xulgado tamén atendeu a prensa a nai da moza de Boiro. Eli ten claro que de non ser pola aparición dos mozos que axudaron, o seu destino sería o mesmo que o de Diana. Y que la iba a violar y que la iba a matar. Eso seguro. Lo mismo que hizo con Diana. Estaría en el mismo sitio y lugar y hoy en día no se sabría qué sería de ellas las dos. Porque es un desgraciado, un depredador. Estas personas no merecen estar en la calle. No le ha jodido la vida a ella sola, nos la ha jodido a toda la familia. Eli fixo un alegato a favor da prisión permanente revisable, cuxo mantemento respalda tamén Juan Carlos Quer. Perdón, ese no tiene perdón. Que se lo perdone Dios se puede, porque yo no lo perdono. Y los políticos que nos saquen la ley que está, que es lo poco que tenemos en España. Es muy poco que lo merecen estas personas. Estas personas no pagan con toda su vida.